entre as moitas paraxes naturais que temos en Galicia, pois hoxe imos falar dunha delas, que é das Fragas do Eume. E, da man de Javier Guitián e de José Villar, guía de plantas do Parque Natural das Fragas do Eume. Nas 9.000 hectáreas que abranguen este parque, hai como medio millar de distintas especies vasculares, que son as que teñen raíz, talo e flor. E o que fan os autores é falarnos nunha primeira parte sobre o que é a propia estrutura do parque natural, non? A xeomorfoloxía, por exemplo, e logo pasan a describir esas 450 especies que les seleccionaron para que as coñezamos, pero é certo que é un libro que, por un lado, pode ser dirixido a xente máis especialista, pero penso que a todos os que nos guste simplemente pasear e irnos fixando nas plantas que hai, pois nos pode axudar tamén a coñecelas e a respetalas e axudar a conservalas.